Estás a escoitar un falangullo. Isto é un podcast en galego. Se queres descubrir máis, podgalego.agora.gal. Ei, señoras e señores, amantes do sacrilexo, crimes e masacres, vistes o máis cruel, o Odilo Fest. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é o Mal de Olho. Boa tarde, Maldeollers, benvidos ao vosso podcast galego e en galego de terror favorito. Eu son Pineda e, como sempre, estou con Miguel e con Churi. Hola, moi boas, que boas, que tal? Bueno, chegamos a febreiro e, como facendo un pouco unha tradición que inauguramos nós, o sea, que inauguramos para o programa, digamos, o ano pasado, facémonos un pouco eco do mes da muller no terror, Women in Horror Month, que, bueno, deixouse justamente cando se nos ocurre comezar a facer isto, resulta que abandonan a iniciativa. Imagino que polo que explicaban no web, para decir, non vamos reducir as mulleres a un só mes no ano, as mulleres directoras teñen que estar todo tal, non? O sea, que eu teña dúbidas, tamén quería abrir un debate sobre se era necesario. Sí, pero non creo que sexa, bueno, digamos, exclusivo de febreiro, é dicir, nós utilizamos este mes como un tributo exclusivo, pero creo que sempre entre recomendacións e filmes que achegamos, sí, tamén hai... O sea, falando de Sitges había un montón. Claro, por eso. Vais en recomendacións, porque das que falamos é exclusiva, creo que foron todos... todo pirolos, Tamén, a ver, tamén pode ser porque sí que habitualmente tiramos bastante hacia atrás no tempo e obviamente sí, antigamente eran claro, moitísimos máis directores que directoras. Un mundo masculinizado. Claro. Sí, bueno, a ver se pomos un pouco de remedio. Ademais, en as estadísticas hoxe e nos siguen tantos homes como mulleres. 50%. Pois que opinen as Maldeollers sobre se claro, o seguimos a facer ou que. Sí, a ver se deberíamos facer tamén un pouco un plan de igualdade aquí, non sei. Isto estaba mangueira. Pois nada, entraremos máis en detalle sobre os filmes dos que falaremos hoxe, pero antes só esta melodía. A sección do Odilo. A sección do Odilo. O gran Odilo. Claro, aquí está a opinión de Chanel despois de gañar o Benidorm Fest. Nada, llegou la mami. Bueno, se teño problemas son monetarios. Bueno, pues o Dilo digo o seguinte. Boas, Maldeollers. Hoxe na sección do Dilo parabenizamos os Maldeollers por unirse a outro ano máis a iniciativa do mes da muller no terror. Se anticipo que neste programa a sección vai ser pequena para toparme convalecente por COVID. Ánimo, Dilo. Quedamos tú e eu, Miguel. Sí. Estamos resistindo aí. Somos lenda. Somos a salvaguarda da xenética humana. Moita forza aí, Odilo. Sí. Non sei cando escribiu isto, igual xa non está... Bueno, agora como as cuarentenas estas son un pouco casondeo. Sí, son 7 días, ¿no? Pues mira, 5 creo. Esto escribiu 5 despois de dar. Pues é hoxe, a cuarentena, sabe? Bueno, pues ánimo, se non, pues mira, xa falta menos. Vale, pues cando escoites isto, xa estará. Xa está, sí. Xa terá a seguinte cepa.
Aguardo voltar con máis forzas. Por este motivo limitareime a indicar as puntuacións acabadas no Jato ou Can do programa anterior. Gañador, Churi. Me cago. Moi boas contraargumentacións, indicando todos os males que nos tracen os egoístas e déspotas felinos a nosa sociedade. Moi acaídos filmes de exemplo e grande defensa contra dous feros e relacionalos defensores, relacionalos, non sei, igual era, non entendo o que quere decir aquí, defensores dos meninos. 3 puntos Jato Can. Segundo, Pineda. O segundo posto é o máis irrelevante, como irrelevantes foron os seus alegatos gatunos. Un Jato Can. Terceiro, Miguel. Ademais de defender os gatos, non comentou ningún filme. Bom, mención especial a que sempre que aparecía un gato no programa berraba Jato. O mal de ollo asignado ao perdedor neste caso será o de andar a xaneira eternamente como fan os gatos cando están en celo. Me cago en Satanás. Polo tanto, ranking Jato Can fica da seguinte maneira: Churitético 3, Jato Can; Vampirineda, un Jato Can; Miguel do Caixán, un mal de ollo. Para o próximo programa fica a seguinte pregunta para que argumentedes poñendo sempre como exemplo 3 filmes: vampiros ou lobisomes. Ata a próxima sección, mal de ollas. Cuidadevos e non apañedes o COVID, me cago en Satanás. Bueno, pues obrigado como sempre, Dilo, polo teu comentario. Jato. O que pasa que aquí temo que igual vai haber, non sei, igual equivoco, pero igual vai haber un consenso, non sei. Eu, por supostísimo, vampiros. Eu xa argumentarei, pero lobisomes. Vale, pues outros tres Jato Cans para Churi, isto funciona así. Pues nada, veña, Miguel. Esta é a súa democracia. Que dicir, os vampiros son seres máis perfectos, son máis elegantes. Me gustas que sacar da casa. Non. Non. Sí, claro. Non como os lobisomes que son máis incívicos. Continúa che te poña a casa perdida. Non podes ter unha conversa filosófica cun lobisome. Bueno, cando está na súa forma humana, claro. Sí. Che, pero eso é de menos. Pero, bueno, eso, pelis, claro, veñen as Drácula. Calquera das 50 que hai. Sí, será por pelis. Entrevista co vampiro. Crepúsculo. Bueno, Miguel, tens que gañar este concurso, sabes? No. Eu creo que mola máis gañar mal de ollo. Vale, mal de ollo. Punto mal de ollo. Punto mal de ollo para Miguel. Sí, vampiros, por suposto. Vale, pois eu penso que na historia do cine si igual tivo máis sorte ou triunfou máis os temas vampíricos, non? E tal, e quizáis hai máis exponentes de vos filmes con vampiros. Pasa que eu vou non enfocar isto como se fose na miña pel, non? É dicir, se eu, que preferiría ser eu, non? E digo, eu preferiría ser un lobisome, primeiro porque, bueno, a transformación é eventual, non tes que estar sempre con esa enerxía seductora do vampiro, ese rollo de pues, non ver a luz do sol, non? Entón, bueno, ti pode estar preparado para cando vaya a suceder a transformación. Logo, en fin, a luz diurna, non? Quen quere retirarse dunha noite de festa porque vai sair o sol ou non quere ir unha sesión vermú, non? Logo, non estou de acordo co tema da inmortalidade. É moi cruel vivir eternamente, non? Ver morrer a todos os seres os seres humanos que te importan, non? A menos que os transformes en vampiro e tal. Logo, podo comer o que eu quera. Non é isto de estar exclusivamente a unha dieta de sangue. Teóricamente, os vampiros non poden comer outra cosa que non sexa sangue. Non sei. O sea, se non lle pon sallo... decide os defensores dos vampiros. Depende do autor. Que máis?
Bueno, dicías, bueno, a mí me gusta moitísimo ir á praia, por exemplo, non? Dicíase de Entrevista co vampiro, que peliculón. Hai un momento que di Brad Pitt, cando chegamos ao Mediterráneo eu fantaseaba con esas augas azuis, non? Pero cando cheguei eran augas negras, non? Joder, que triste. Que melancolía, non sei. Entón, nada, e logo, bueno, según as reglas do cine, non? Que non son as da tradición, digamos, a nivel máis de mitoloxía e tal, ti para acabar cun vampiro tes que facer que decir, con unha estaca de madeira xa está. Pero quen vai fundir plata para facer unha bala para matar un lobisón? Tes máis preto esa solución contra inmortalidade. De todas maneiras, o da bala de plata está moi ben, pero creo que se lle pasa unha pisonadora por encima un lobisome palma igual. Sí, no, pues, ou cunha estaca ou se lle cortas a cabeza tamén. Bueno, lembrade en Monster Squad hai que ten unha das mellores transformacións dun lobisome, penso que vin nun filme. Hai un momento que lle reventan con dinamita e se acaba unindo outra vez o corpo, hai unha resurrección aí, non? E logo nada, xa remato, filmes con lobisomes, un home lobo americano en Londres do 81, o filme de John Landis con unha das mellores transformacións da historia do cine, tamén un lobisome. The Howling, tamén do mesmo ano, 1981, de Joe Dante, que estes dous logo estarían no filme de Twilight Zone, que teñen así, son de curtas que estaban bastante ben. E bueno, logo xa por meter un Stephen King, Medo Azul, do 85, que é unha adaptación que el mesmo guioniza de O ciclo do home lobo, do lobisome, perdón. E unha chuche, pois Bad Moon do 96, co grandísimo Michael Paré facendo outra gloriosa interpretación. E nada, aí rematarían os meus exemplos. Logo estaría Doc Soldiers de Neil Marshall e tal, bueno. En fin, pero sí, no, bueno, para que abrumar, Trouxo preparadísimo. Estes frutos van para él, eso sí. Merecidos nesta ocasión. Bueno, en meu caso, sorpresa, defendo o vampirismo como forma de vida, quero dicir, como non sei que dicir, hai os filmes que citas de lobisomes son moi bons e tal, pero postos a ser algo, non ser un vampiro. Por qué? A ver, porque a luz do sol está sobrevalorada. O sea, os noctámbulos galegos como a mí sabemos que non é o sea, podes vivir todo un ano sen ver o sol. A ver, estive en hostalería infinitos anos. É que estaba a pensar que Churi foi un vampiro. Agora abrazo a luz diurna. E, bueno, non sei, as praias pola noite tamén están moi ben. Un pouco fresquiñas, non? Igual. Sí, pero bueno. Que máis? Bueno, que todas as cosas que dixestes vos en principio son todas positivas, os vampiros, porque non sei que problema hai exactamente coa inmortalidade, se pode salvar a xente que amas, digamos, ¿no? E se non quere ser salvada? O malo dos vampiros é que non... Se ti dis, no, pero eu quero morrer ou non quero vivir para sempre, me transformas así porque te dá gana? Supuse que, bueno, os costos seres queridos tras que establecer unha relación máis ou menos de igualdade e de respeto. Pero vamos, de los morrer e tal. Ese, sí, bueno, é un conflito que, por exemplo, está nun filme de Blaxploitation que falamos aquí, que era Hess non sei o nome, que era o máis intelectual dos filmes, que era sobre vampiros e que bueno, discutían, ¿no? Esta parella si ela se debía convertir en vampiro ou non, dado que ele era un vampiro, ¿no? Bueno, eso de falalo, se filmicos se demuestra que é posible negocios, a ver, non sei, acabaría tirándome a luz diurna podería citar non sei, a metade dos filmes de Jean Rollin e de Jess Franco para argumentar que o vampirismo foi, como dicirlo, foi un avanzado a súa época. O vampirismo defendeu as lésbicas antes do feminismo da segunda onda. O sea, ¿cuántas vampiras lésbicas non hai? Un montón. E se vemos a serie Drácula, esta última que se fixo,
que son miniseries de 3 episodios, incluso o tema gay. Co cual, argumento LGTBI pero vampiros, máis. Non me soa que haxa ningún lobisome especialmente sensible coa temática. Pois non o sei. Pero bueno, xa vos digo, cando non é un lobisome, unha persoa normal. E que máis? Es que non sei, que todo mola. O de non poder mirarse no espello tamén, bueno. Pero mira, sí, pero Gary Oldman, Bela Lugosi, tú crees que a esa xente lle facía falta peinarse ou algo así? Christopher Lee, sabes, man? Xero. Tan como un pincel todos, Sí. E non sei, para que queren un espello? Nosferatu. Bueno, tipo este de Friday Night o tal, un galán aí, en plan. O sea, ligas, podes levar unha vida noctámbula que total non palmas, ¿no? A diferencia da vida real. E non sei, e é sensible ás novas correntes de tal, e non sei, por mí que me parece que todos son todo ventaxes e ademais non sei, que crueldade a inmortalidade e tal, pues parece un pouco de drama de ricos, me sinto vacío en mi mansión e tal. A ver, eu igual querería vivir 200 anos, pero ser inmortal, sí. Hai solucións. eso é inconcebible. Inmortal non pode ser porque en algún momento palmas, ¿no? O sea, en algún momento te quedas dormido tal e sai o sol e xa está, se acabou, o que sei, o en Van Helsing e todo esto, pero Ou a terra vai a merda, xa está. claro, chega o ano 3.500.000 non sei cuantos, o sol reventa e tápate tú o sol, claro, no, nada, o sea que morrente nunca es, pero bueno, que te quiten non sei, de repente teño 42 anos e non sei como pasaron, claro. Bueno, non sei, eu veo moitas limitacións aí, co só vivir a metade das 24 horas. Só hai un modo de averiguar. Bueno, pues está nas túas mans o dilo máis unha vez, nada, pues sabemos que vai. Eu creo que vai volver votar os cans. Sí. Que vamos a hacer? Bueno, entramos no que o... porque non temos máis nada, non temos outro comentario ni nada. Entramos no que sería o primeiro capítulo. Bueno, este mes como temos tan pouca periodicidade, poucos vamos facer destes, igual facemos 3, como moito. Pero vamos, o primeiro do mes da muller no terror, no cual traemos 3, o sea, un filme cada un, 3 filmes dirixidos, que teñen en común que están dirixidos por mulleres. Diría que non teñen moito en común, pero sí que teñen, eu creo. Pero bueno, xa o trataremos aquí. Así que o primeiro filme será o que trae Miguel, que é Titán de Julia Ducournau, 2021. Nada, sí, gañadora de Cannes no ano pasado. Bueno, unha peli curiosa. Sí, peculiar. Si non deixa indiferente. Hostia. A segunda que trae Churi, Outros en Saint Maud. tamén falamos dela, non sei, un par de anos igual. Sí, bueno, na sección de... nos iches en recomendación só que tamén. Será eu. Sí. Bueno, filme de A24 para Elevated Horror. Pero distribúe, non produce. Sí, tampouco me pareceu tan elevated, o sea, pareceme que estaba ben, pero tampouco non me pareceu... Sí, eu vendo o tráiler me parecía que ia a ser como máis exagerado, ese rollito e tal, pero ainda así ten unha fotografía moi boa. Sí, está... Bueno, para min as de hoxe son 3 recomendacións, as 3. Sí. Bueno, e a terceira... Bueno, a terceira xa vai haber unha disputa aquí, a terceira traio eu, que traio pois Dance Mapé de Marina de Van, sí. Dan Mapó. Así como é? Dan Mapó. Sí. Vale, pois Dan consultei, non? Vale, pois Dan Mapó, que é unha especie de body horror francés, do novo extremismo francés. Probablemente sea menos coñecida, tal vez, das 3 que traemos hoxe, ou como mínimo é a menos recente, e
E nada, bueno, pues, non... Se vamos falar xa directamente dos filmes, casi facemos a pausa musical e nos metemos en materia. Veña. Well, no one told me about her, the way she lied. Well, no one told me about her, how many people cried. But it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care? Please don't bother trying to find her. She's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she acted, the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. Well, no one told me about her. What could I do? Well, no one told me about her, though they all knew. But it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care? Please don't bother trying to find her. She's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she acted, the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. But it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care? Please don't bother trying to find her. She's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she acted, the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. Bon, estamos de volta. Lembremos, este é o episodio 10º da terceira temporada, dedicado a 3 filmes no cuadro, no contexto do mes da muller no terror. Comezamos por ti, Miguel, para falar da primeira, Titán, de 2021. 21. Sí, Titán de, bueno, eso comentábamos, Julia Ducournau, a súa segunda peli, creo. Tiña a primeira, a de Cru, a de Raw, que xa teño pendente. Non viste ainda tal? Todavía non. Bueno, é moi diferente a esta, ¿no? Sí, Sí, polo que lin sabe que a temática... moito menos pasada de voltas, quizás. Vin unha curta dela, Junior, chámase, que está protagonizada pola rapaza de Cru, que sae tamén Sí. En Titán, se chama Justine, aquí chamase Justine, en Cru chamase Justine, non sei se hai algún tipo de obsesión aí, pero bueno, a curta molome mogollón, me pareceu tamén bastante desagradable. Pois Sí, sobre a adolescencia. Sí, está para os que teñades movie, está movie. Pois, bueno, eso, Titán fala dunha rapaza, bueno, primeiro comezamos cun accidente de tráfico, na que, bueno, esta rapaza de nena vai na parte traseira do carro do seu pai e vai, digamos, molestando un pouco. O pai, xa, dende o inicio vemos que non teñen unha boa relación, non teñen unha relación de cariño e tal. El, cando ve que ela está molestando, pois o que fai é subir a música para non escoitala. Nunha destas a rapaza pois intenta rebelarse para chamar un pouco máis a atención, quita o cinto, o pai dase a volta e nese intre teñen un accidente de tráfico. Ela, pois... Sí, ela vai facendo o son do, sí, o son do motor, non? O Hai unha comunión co... Sí. Co carro. Sí, e logo eso, vemos un plano dende fora do
carro destrozado e vemos como na luna traseira está como unha mancha de sangue está ao lado e podemos deducir nese momento que ela reventou a cabeza contra o cristal. Podemos deducirlo, non? Xa no seguinte tal, teño sí. unha placa de titanio. Se non somos moi perspicaces. O seguinte plano é a rapaza, pois claro, está a instalarlle no cráneo unha placa de titanio. En principio, bueno, podería ser esa explicación do título. Está, bueno, vemos como xa está recuperándose, quitanlle unha estructura que ten para aguantar o colo, saen do hospital, e o primeiro que fai a rapaza, ao ver o carro, en vez de sentir un rechazo por un trauma ou algo, abrazalo e darlle como un bico. Xa é raro. O seguinte que vemos é ela que xa é unha rapaza maior, pois é unha rapaza tamén retraída, bastante antisocial e dedícase a facer bailes eróticos destas xuntanzas de carros tuneados. Que movida esa parte, ¿eh? O sea, Sí. Eso de verdade. Que eu me preguntaba o mesmo e os fans por ali, non? Pedindo autógrafos e tal. Pero ademais que coñecen os nomes das cativas. Sí, hai fans en plan, esta é a que baila. Sí, se posas máis enriba hai ali unos fulanos que amablemente te fostian. Sí, Digo, claro. Isto existe, se alguén o sabe, por Dios. Eu creo que aquí vemos a primeira das, quizáis, non sei se denuncias críticas sobre a sexualidade, hipersexualidade, na parte da muller bailando sobre carros e a sexualidade e a masculinidade tóxica. A sexualización, digamos, contra a muller e todo isto. Sí, que creo que é unha parte bastante importante da peli. Claro, os rapaces están aí babándose coas tías bailando encima dos carros, claro, ao rematar elo, bueno, hai unha escena rara nas duchas ca tipa esta de Cruz. Logo a rematar ela vai un home a perseguila hacia o seu carro, hacia o parking, vemos como el intenta, pois, primeiro dille que lle gusta e tal, e intenta bicala así un pouco a forza, e ao principio rechaza, pero logo deixase porque ten planeado meterlle polo oído é como un enganche, unha agulla do cabelo. Aí descubrimos que ela... Ben feito. Sí, moi ben feito, pero claro... Descubrimos... Bastante desagradable, por certo, tiene que apartar os ollos. Sí, porque él comeza a convulsionar. Ben feito, quería decir, merecidísimo. No, claro, es que tipo non... Vomitalle encima, o tipo, claro, sí. Polas convulsións, unha escena forte, non é a única ni... No, hai unhas cuantas. Hostia, sí, a primeira media hora, un vendaval. Tampouco mimos desgrenar todo, pero sí que... Básicamente esta muller é unha psicópata. Claro, o tema é que aí tamén descubrimos que hai, logo despois, porque tamén sae polas novas que hai alguén que está a matar xente. Ela non é exactamente unha asesina en series, é máis unha homicida en serie porque... Por qué? Porque desenvolve o teu... Sí, claro. Pomos outra vez a musiquiña de Jato Can. Porque ela creo que mata máis por impulsos que por planear cun patrón. Vale. O sea, si matas así por acaso non é asesino en serie, é homicidio en serie. Claro, bueno, acabo de sacarlo da manga, pero... O sea, esto non existe. Pero creo firmemente que é así. É dicir, ela non ten planeado matar xente, ela se molesta, se alguén lle molesta, pum. Hostia, pero logo na casa esta... Ten unhas agoutadas un pouco... Sí, claro, pero bueno, ela en principio, non sei, está eso, cando logo vemos que queda con esta rapaza que a de Cruz, que a ela gustalle, pero non termina de... En realidade non termina de
conseñar moito con ela porque ela ten un problema evidente de socialización. Hai unha cuestión que eu creo que o que marca un pouco que ela non poida ter esta relación sexual con unha rapaza de Cru. Que a ver se lle pomos nome esta rapaza de, bueno, Justine, sí, pero a actriz, vamos, como se chama a actriz? Bueno, como son, aí aparecen 50 nomes franceses, non o sei. En calquer caso, imagino que Garance Marillier. Garance Marillier. Garance Marillier. Pois sí, tal vez. Sí, efectivamente, Garance Marillier. Pois non pode con Garance Marillier porque la ten unha parafilia moi evidente cos carros. Sí, ¿no? Sí. Sí, bueno, claro, tamén xa cedo vemos esa... É que ten unha relación sexual con un carro, ese é un detalle que te saltaste. Sí, non, claro, ya ao tema este. O tema este, claro, aí vemos de repente que a peli vai tira un pouco pola fantasía, un realismo máxico, o carro tamén como que a chama de algún modo que tampouco, bueno, que hai moitas cousas que non se explican, pero bueno, parece polo ton das luces do carro cando está ela aí dentro como atada cos cintos de seguridade, como que o carro tamén disfruta, comeza o carro a botar, é algo moi moi raro, moi retorcido, non sabía que estaba ben, a verdade, pero bueno, interesante. É dicir, pois, mira que, claro, aquí vemos merdas retorcidas e tal, pero que isto a min estupoume a cabeza. Bueno, unha relación entre os adultos, entre unha muller adulta e un carro adulto. Sí, non... Sí, ese problema. Bueno, claro, ela logo eso, na casa pasan cousas de moitos homicidios. Claro, e cando dis que mata porque, bueno, a provocan ou que lle fan movidas, joder, na casa mata xente que non ten razón. Vai aparecendo xente que como estaba ali son testemunha de historia, pois son cabos soltos. Claro. Bueno, incluso o señor africano que aparece ali, ese tipo nin é testemunha de nada, ese tipo mato e se está. Sí, bueno, sí, vale. Igual é unha mistura de... Bueno, ese tipo logo iba a topar un reo. Sí. Reiro de cadáveres. Sí, entón a súa aventura segue con que ela, bueno, pois evidentemente van a pillala, o seu pai pois a sospeita e tal, e eso volvemos a ver esa relación distante que teñen. Ela decide pois prender a casa, encerralos na habitación e, por suposto, morrerán, tampouco volves a sabelo, pero sí, obviamente, sí, a palma. Non interprete que sí. Claro. Sí. Entón ela fuse e nun aeroporto ve un panel destes de xente desaparecida. Entón decide, como modo de sair para adiante, coller a caracterización dun dos rapaces desaparecidos, como se pasasen moitos anos, reclamar que el, é dicir, fai aí un cambio de sexo, un cambio de caracterización de xénero. Chega a comisaría un tipo que está fatal da puta cabeza, que creo que dende o inicio sabe que non é o seu fillo. Ese é un tema do filme, que este tipo pode pensar que é o fillo no inicio e depois non, ou o tipo xa desde o inicio sabe que... A ver, cando lle din, se tes dúbidas podemos facer un análise de ADN e tal, el di, crees que non recoñecería o meu fillo? Claro, tal, é como el penso que está disposto a aceptar o... Claro, porque eu creo que é un pouco, o podemos ver tamén un pouco na cara deste tipo, bueno, un actorazo tamén, por suposto, Agathe Roussel se llama a actriz principal, tamén fai un papelón, pero este tipo Vincent Lindon é xa un actor moi recoñecido dentro de Francia. Bueno, Francia creo que fixo máis cousas, un mundo adiante. É boísimo. Eu creo que cando ve a
a rapaza, de que está sentada aí na comisaría, pola súa cara, sabes que non é. E logo el intenta como recompoñerse e di isto que dixo Churi, en plan, ti crees que non recoñezo o meu fillo? Veña, pa casa. E claro, el está falto de ese amor paternal porque o fillo desaparecera. Bueno, hai unha escena que pode verse, non se sabe moi ben se é fruto da súa imaginación ou non, que nun incendio dentro dun moble hai como un neno agochado en chamas. Claro, aí podemos tamén quizáis deducir ou elucubrar que el sabía que o seu fillo estaba morto. Sí. Todo isto non o dixen, pero vamos a facer spoilers, Decir, creo que aviso tarde. Spoilers. Sí, porque para analizar eu creo que é preciso. E nada, entón o tipo este como un capitán dunha estación de bombeiros e tal, e ten a seu cargo a todos os rapaces bombeiros que tamén teñen aí. A estación de bombeiros tamén moi curiosa. Sí, moi homoerótica. Sí, non, digo, sí, bueno, por las raves que fan. Claro que sí. Pero a mí, é que toda esa parte, casi gostei máis da parte de cando vai vivir con este señor, por toda esa movida. A mí a personaxe do capitán este de bombeiros pareceume extraordinaria, pareceume un tipo que non asume que se está facendo vello, que xa non é o... Inxectas esteroides para intentar facer dominadas, para intentar manter o seu corpo xove, pero... E depois é un ambiente hipermasculinizado, claro. Pero depois ten unhas cousas super raras, porque bailan, as festas estas que se fan e tal son un pouco de Raining Men, plan... Claro, por eso aí facendo pocos en camisola, logo bailando lento, é como volvendo ao tema ese da sexualización. Eu creo que tamén eso era, non sei se quizáis denuncia ou non, porque hai un momento en que ela que está como xa integrada, el di como que este é o meu fillo, eu aquí son Deus, é dicir, para vos este é Jesucristo. Entón, os rapaces non se fían, non confían e o ven raro, De todos os xeitos, o das raves estas e as festas que fan e tal, claro, poden dar esa sensación, non? E tal, que dicía, homoerótico e tal. Mais cando ela, ao final, que suben esa máis cara ao final, non? Suben a un camión. Un camión e tal, que ela comeza a bailar e tal, non? É un xeito así, pues, moi sensual e tal. Eles aí teñen un momento así de rexeitar a incomodidade, claro, pero sen ser conscientes de que eles estaban a mostrarse tamén, non sei, como unha crítica aí a masculinidade, non? Eso é buscar. Bueno, que dice, aquí en todas partes toda esta subcultura skinhead e tal, que é hipermasculina e non sei cuántos, vai un concerto de Banda Basotti ou de Oi ou de tal, todos tipos aí cachas refregándose, dándose mega gay, ¿no? Pues esto un pouco igual, sí, eu creo que aí está un pouco o subtexto da movida, ¿no? Sí, están eles facendo unha festa así como tal, e así que ven pues este rapaz, entre aspas, facendo un baile moi femenino, moi tal, no, esto no. Sí, que se quedan abochornadísimos. Claro, e o que non dixemos ata agora é que ela está embarazada do carro. Vamos, sí. Aí entra Cronenberg, aí un portazo. Sí. Para ocultar a súa cada vez máis evidente barriga, ponse hai unhas cintas que lle fan un dano terrible porque cada vez vai crecendo máis, que isto obviamente é totalmente imposible, porque cando estamos a ver ese baile... Non é posible que un carro, non? Gravide. Non digo deso, eso non sei.
non está estudado. Sí, no, pero sí que chega un momento que dis, tío, hostia, por máis que... Claro, por moito que apriete. Apretes aí, eso non hai por onde ocultalo, non? Claro. Entendemos ademais que, bueno, non entendemos non, que mostra o propio filme, que ao ser unha especie de humanoide, o sea, de ter partes metálicas e non sei que, elas vai rachando tamén. O sea, Sí. vai destruílos. Sí, son unha das partes máis grimosas do tema, de como vai como rascando a barriga e facéndose buratos e vemos que hai metal detrás da pel. Bueno, un pouco... Iso, bueno, tamén hai unha escena moi curiosa na que o tipo Vincent Lindon, a personaxe chama a súa muller, a súa exmuller, para dicirlle que atopou o seu fillo. E cando chega a muller aí a coñece, sabe perfectamente que non é. Que te dillo, non? Non Sí. le digas nada a sabes que está super entusiasmado e tal. Sí. Claro, porque, bueno, a muller de feito entra na habitación cando ela está a cambiarse, non sei se as vendas e tal, e ve que unha muller era di, en plan, non sei que merda rara tedes e tal, pero coida del, decir, que siga coa súa locura, pero coida del. Sí, ela, pois sí que está a punto de matalo algunha vez, pero como que chega a collerlle un cariño que non lle tiña ao seu propio pai. Claro, porque ve a figura paterna que non tiña. Sí. El tamén hai un momento que, bueno, que... Está piques de matalo porque el está provocando Sí, para que fale, non? Sí. E claro, ela non lle entra ben esa provocación e, bueno, pues, xa colle... Intenta facer o que sabe facer. Eso, hai un momento que sí que el dase conta, é dicir, vemos que se dá conta moi evidentemente, probablemente por dentro sabía que... E ve as mamas e todo. Sí, claro, que é unha muller e que obviamente non pode ser o seu fillo e todo iso, pero quere seguir igual sendo o seu pai. Bueno, logo casi xa máis ao final está como que iniciase un pequeno incendio na súa camisola, porque ele está como a fumar e a beber a vez. El tamén pode ter un pouco de polas veces pulsións suicidas, porque non está nada ben este home. Ela, pois, o salva, hai un momento que ela intenta, pois, bicar, el a pesar de que sabe que é unha muller e todo iso, que non é nada del, el a quere como o seu fillo, non quere outra cousa con Sí, unha relación un pouco ambigua, en todo momento. Sí, é que xogan un pouco con iso e o fai máis retorcido. Tamén hai un dos traballadores dos bombeiros, non? Que está dicindo claramente que esa persona non é o seu fillo, non? Que de feito sabe que alguén buscado pola bueno, curiosamente ese personaxe ten así un final tamén... Sí, que o mata. É dicir, nunha práctica como que dalle unha bombona en plan en medio dun incendio forestal aguanta isto un momento e o tipo estoupa, non se volve a ver nada del. Está moi ben esa escena. Sí. Que me decís de na Macarena que cosa buena. Nada, absoluto momentazo. Pero que resulta que é certo. O sea, non sei que me comentou e dixo, sí, claro, é que funciona así. Digo, hostia, pues eu pensaba que era que o filme estaba inventado. Aprende reanimación con a Macarena. No, pero está sí, como a de Stein. Ahora, si algún día tenemos que hacer eso, pues... Macarena. A veces está guay porque canta en francés. Macarena. Cosa buena. Claro, é un momento que ela, en vez de estar matando a alguén, está loitando por salvarlle a vida a alguén, que eso tamén como que pode cambiarlle algo. É todo paradoxo o filme, ¿no? Tamén o tipo que non quere viver e tal, e ao final é ela que lle dá o motivo, ¿no? Porque, bueno, digamos que a conclusión do asunto é que vai cuidar o pequeno androide
Sí. Bueno, pois iso. Era ao final da luz, esta mistura de humano e carro. Bueno, que en realidad é un bebé, pero que vemos que ten así como unhas partes metálicas. Sí, a columna, non? É parte da cabeza tamén. Sí. Ela morre, el termina coidando do fillo que non tiña, pois vai así. Termina o filme e quedas flipando. Sabes, pero que carallo acabo de ver. Sí. Bueno, a min encantoume vela, a recomendación está moi guai. Sí que, a ver, ten moitas partes moi retorcidas, hai cousas bastante incómodas de ver, a parte destas cousas tan grimentas co corpo e todo iso. Cando se intenta facer o aborto, non? Claro, son moitas historias, moitas cousas. Pero, a ver, a peli é unha moi boa peli. É dicir, aparte de eso ser retorcida, pois ten mensaxe, está moi ben rodada. Creo que Julia Ducournau sabe bastante. Sí, visualmente sí. Espectacular. Ten aí eses flecos que, bueno, tampouco molestan moito porque xa sabes que estás a ver outra cousa, outro tipo de filme. Non é que... pero entón, por que pasan estas cousas e non... Antes que se ubique un filme onde unha muller ten unha relación sexual con un carro e acaba grávida. Claro. E tens que facer ese pacto coa ficción. A partir de aí xa poden contarte máis ou menos. Sí, pero, bueno, tampouco ahonda moito bueno, a ver, dá 4 pinceladas, non? Sobre a relación cos seus pais e tal. Son suficientes para ver que ela ten un vacío para justificar que unha psicópata ou homicida serial claro, é que é moi complicado despois dos primeiros 20 minutos empatizar con ela, non? Pero, bueno, o bon do filme é que ao final diste, bueno, son dos personaxes que están totalmente acabados e que fan o que calquera cousa que faga falta para sentir ese amor, non? E chega unha especie de pacto de non falar de según que cousas para ter esa relación entre eles, non? Sí, ben, chegou. Pero sí, é mellor non facerse moitas preguntas co filme, non? Claro. A cuestión é... É sen problema. A mí, bueno, pasa un pouco igual. A min estaba me costando bastante empatizar coa rapaza, non? De feito, en certo modo empaticei máis co señor bombeiro que con ela. Porque me parecía un pobre home, en el fondo. Sí. Pero ela é un pouco, creo que este filme se relacionou moito con Cronenberg e tal, por o tema do bueno, un pouco do terror corporal e tal. E non sei até que punto, no sentido de que Cronenberg é como máis clínico, máis aséptico, máis... non é tan extravagante, o sea, non é tan extravagante no contexto, sí, no set, no tal, ¿no? No inicio, a mí, o que me estaba recordando moitísimo era o filme este de Virgin Despentes, de Bas-moi, non sei como se pronuncia, Miguel. Bas-moi, que tamén é un pouco, bueno, o sea, al final tamén é unha especie de carreira criminal de dúas prostitutas ou así, que ten un pouco a ver, ten unha lógica moito máis aberta, no sentido de que pues estas mulleres ao final acaban matando homes bueno, machistas, o sea, homes tóxicos, ¿no? E tal, e aquí tampouco está tan claro que esa sexa a motivación dela, simplemente a quen lle molesta, pues acaba a morte e se acabou. Non sei, a min eso recordoume moitísimo a Bas-moi. E bueno, na extravagancia esta musical e de lucecitas e non sei que, un pouco a Gaspar Noé. Bueno, é un espectáculo. Eu non sei onde o vin e tal, que claro, esta muller, Julia Ducournau, ten dúas longas, non? E parece que esta fose a primeira. Sí, eso escoitei tamén. Parece que é o típico filme que faz de debut, en plan, vamos por todo aquí, todo o que quero contar, porque non vou ter outra oportunidade para facer outro filme. Si, é Raúl é máis sobrio. Moito máis contida, claro. É moito máis, bueno, sendo tamén inicio, principio, fin,
e pouco máis, non hai moita máis historia. Non sei, a min tamén, para min é claramente tamén unha recomendación, e de feito non sei, é tan curiosa que mereces Sí, só por iso. sí, é tan espectacular. Sí, e non aburre, non é dicir, estás metido porque pasan cousas moi... Eso, ten un ritmo bastante alto, e as personaxes son curiosísimas de ver. Sí. Ela, claro, vemos a súa transformación de cando ve a foto dese rapaz que intenta romperse a nariz para masculinizarse un pouco, quítase as cellas tamén, unhas cousas un pouco duras de ver. Vemos eses primeiros planos da súa cara como sufre, pero ela ten unha resistencia ao dolor sobrehumana tamén. Sí, non sei, un pouco que comentabas tú, Churi, o sea, a entrada do filme, de feito coñezo xente que soube o inicio e non quiso seguir porque pensaba, porque logo o filme tamén decae un pouco no que é o aspecto de gore o de sí, tal, ¿no? Sí, porque colla máis forza ese drama humano. No inicio é super desagradable. O tema das mamilas eso que... Eso non ten ningún tipo de función narrativa, eso está aí para darte repelús. Sí. Claro. O de que boten aceite. No, de que se enganche o piercing do pezón, do mamilo. No. Bueno, típica anécdota de pero... pelo e piercing. Sí. E bueno, eso fai que se estableza unha relación logo coa Justin. Logo vemos como está a punto de quitarlle o piercing, arrincarlle tamén. Sí, non sei. Bueno, aprobación, isto xa vemos onde acabará, pero tuvo que, bueno, na parte alta de clasificación de mal de ollo. Por mí, seguro. Bueno, pues alguna cousa máis así comentar de Titán? Non, pues, creo que, bueno, fixemos aí un pouco. Bueno, sí, tamén comentar que estive en eso, investigar un pouco, escoitei o termo queer horror. Xa, relacionan moito con ese... Supoño que pola transformación que la fai. Sí, claro, porque sí, que logo é como hai bastante ambigüidade, a pesar de... bueno, nós sabemos que é unha rapaza, pero está caracterizado como un rapaz. Pero, claro, o que pasa que non sei... Esa parte tampouco é moi horror, digamos, non sei. O que non sei até que punto é moi queer. No sentido de que, bueno, a transformación dela non é exactamente unha transformación voluntaria, no sentido de que quero desafiar os estereotipos de xénero, senón en plan quero fuxir da policía, pero vamos a presa. Entón, non sei, que me parece máis queer que salía co carro que non a transformación de... É dicir, co carro por ser algo fora unha relación non convencional, non? Pero... Claro, que cando ve a foto dos cativos desaparecidos e tal, por outro lado da marquesina esta e tal, está unha foto dela de que andan a buscala, non? Entón, bueno, 2 máis 2. Bueno, pues, sí, non sei, é unha curiosidade, non... Bueno. Sí, eu tamén vi por aí que relacionan así, bueno, non sei, tal vez un pouco. Sobre todo, ou igual tamén polo tratamento que fai da masculinidade e toda esa historia. Eso sí que é máis... Sí, porque a propia directora sí que dixo que esta pelía sobre masculinidade tóxica, entre outras cousas. Sí. Pois aí sí que vexo algo máis claro. Bueno, pois isto foi un pouco a nosa conversa sobre Titán e agora pasamos ao segundo filme que é Sandmore, de 2019. Vale, pois está dirixida por Rose Glass, que é de Londres, tamén guioniza o filme, o seu debut, non? nun longo. Ten varias curtas, polo que lín todas así de carácter, digamos, fantástico e tal. Eu vin o susto anterior que Habitación 55 e tal, está no YouTube. Bueno, aí sabes que o tema da fotografía e o ritmillo e tal, a verdade é que ten moi bo gusto, non? Baixo o meu punto de vista e tal. Bueno, sí que eso, pues, ese estilo, non? Digamos que continúa un pouquiño en Sandmore.
Eso, nada, digamos que, bueno, é a súa primeira longa, non? Danny Boyle, nunha entrega de premios tal, comentou que era un talento extraordinario, non? Bueno, típico que se di estos premios e tal, unha prodixiosa, contadora de historias, cunha singular visión e tal. Promesa, no sé. Claro, en fin, que vas dicir? Vas dar un premio, non vas dicir, isto é unha merda, non? Claro, pero había pinchos, claro, entón, nada, de que vai isto, non? Pois, mode unha enfermeira que digamos que tivo unha mala experiencia no pasado e agora traballa sendo unha enfermeira persoal, non? Ten así como un xiro de cara ao catolicismo. Decide que a paciente que está a coidar, non? Pois ten que salvar a súa alma. Que pasa con isto? Pois que vai habendo como unha subida das apostas, non? De cara ao seu sacrificio e como ela mesma quere convertirse nunha especie de mártir, non? Bueno, non sei que vos pareceu a vosotros o filme, era recomendación. Sí, para min é recomendación. É un filme eso moi cru dun modo, vemos, a min dame bastante pena. Queda moita lástima, la verdad. Sí. E logo, a ver, ela non está moi ben. Fatal. Claro, pero bueno, loca. A ver, dá moita lástima. Para mí é recomendación filme. Sí. Gostei e tal. O único que a mí esta xente louca non me dá moita pena, sabes? Porque parecen xente perigosa. Entón, pero, a ver, xa sei que o tipo está fatal, a cabeza solitaria. Unha rapaza que quedou traumatizada por lo que perdeu, bueno, porque non conseguiu salvar a alguén, quedou mal, en vez de ter uns non sei, cuidados mentais. Pero século XXI. O que? En Occidente, digamos, claro, pero tiña que ir a un psicólogo, psiquiatra, pero non, é dicir, tira a súa guerra pola súa conta e acaba. Se además intenta salvar a alma dunha artista lésbica, así que, claro, sí, venga, ánimo. Claro, pero ela fai moi ben, non? Porque a nada que lle dan así un tipo de adulación, pois vense moi arriba, non? E logo tamén a nada que parece que recibe algún tipo de reprobación ou algunha crítica, pois todo o contrario, non? Afúndese na maior das miserias e vai subindo esa aposta por o martirio, non? Digamos, ese momento, non? Que se pon clavos nas zapatillas e tal. Sí que digamos a bailarina a que ten que coidar Amanda, eu creo que debería ser consciente, non ser tan cabrona ás veces con ele. Non sei, a ver, porque si ela ponse pesada. Tengo unha relación un pouco de clase tamén, non? Sí. Esta rapariga provinciana e cateta e católica, sabes? Claro, nun momento íntimo sí que lle dir esa miña salvadora, non? E tal, e claro, a outra se ilumina ali a historia, e logo está nunha festa con outros amigos guais e tal. E bueno, digamos que burlase un pouquiño, non? De Moz e tal, e de Deus e tal, e bueno, está, pues, dalle un ostión ali, non? En medio da súa festa tal, que diste, joder, ao final é, pois eso, unha rapaza moi perdida, non? Que rompe completamente co seu pasado. A mí hai unha escena que me digo, bueno, vamos saltando así, sí, porque, bueno, por non contar de comezo ao final. Claro, hai un certo tempo xa que non a vexo. Pero claro, aquí o que te din é basicamente de que ela descubriu a fe, ela non é que viñese de tal, porque me pareceu ler en algún sitio de que a propia directora como que lle suprimiu o background este de infancia católica e tal, porque dicía que se parecía moito a Carrie, ¿no? Sí, hubo unha reescritura ou se foi relaxando aí o tono religioso aí. E se non lembro mal, incluso se encontra con algunha compañeira do pasado, non sei que, sí. Que dice, tú agora es católica? Claro, que é curioso, non? Porque cando se atopa a outra reacciona de xeito, hostia, que tal, canto tempo, non? E esta realmente xa non quere regresar, non?
a esa vida, digamos que lle entorpece un pouco o seu novo camiño, non? Logo a escena que ia comentar, non? Cando está soa en un bareto, e o fai moi ben, porque intenta interactuar cun grupete que está ali de risas e tal, e ela quere rir tamén para ver se a introducen e tal, e claro, queda como un ser patético ali, non? E ela dase conta inmediatamente, buah, é tristísimo eso. Sí, aí se me dá un pouco de penita, al final se acaba liando con un hippie e tal. Sí, tamén unha relación moi curiosa, non? Van ali para atrás e nada, un acto de masturbación e tiramillas. E ben, eu sobre todo, claro, é un filme que recae sobre todo sobre unha única actriz, digamos, non? Prácticamente. Que, por certo, non comentei o nome, que teño por aquí. Un nome raro, non? Non recordo. Porque debe ser galesa, ela, non? De feito, hai un momento que fala galés, o sea que... Morphy Clark. Ajá. Sí, que sae tamén na miniserie de Drácula que comentabas antes, fai de Mina. Bueno, curiosamente ten o link, ¿no? Que ela ten os ollos azuis e tal, e para o filme utilizou lentes de contacto, non? E ten un ollo azul e outro verde e marrón. Aí xa, bueno, fetiches da frenoloxía da directora e tal. E nada, bueno, finalmente eso, vai habendo unha escala, non? Na que ela vai sendo, pois eso, automartirizada, como se fose, non sei, do Opus Dei, e remata por escoitar a Deus, non? Falando en galés. Que é un momento da hostia. Que eso é unha movida, o galés está pondo aí como está, sabe, en filmes e tal. O sea, joa, vin o de Wet, o Bluet en Sitges, que era todo en galés, e meten aquí como detallitos e tal, non? Vai haber un resurximento cultural de Gales. Pois o curioso que a voz de Deus a voz da propia actriz, a que lle baixan varios tonos, bueno, hai Vale. Unha variación do son e tal, e ela mesma, e está moi ben que sea ela, non? Porque realmente son as súas propias paranoias e tal. De todos modos, eso que por eso comentaba, ¿no? Que ela ten un nome raro e tal, porque debe ser galesa, ¿no? Mordif, un nome curioso. Sí, non o escoitar antes, creo. Bueno, eso, dicíamos antes que a 24 aquí distribúe, non? Aunque, aínda que si parece un produto moi... hai plano do revés. Hai un momento que sí, non? Que sí que tamén... Que si a cámara ou se pon así medio de lado e tal. E todos aí, que va. Claro, a directora preguntábanlle, non, por o elevated horror e tal, e dicía, non, que ela non pretendía facer un produto precisamente rollo A24, non, nin ser elevated, só facía o cine que lle tocou facer a súa xeración. Non sei que opinar da súa resposta, porque ao final hai moitos estilos, non? A súa xeración tamén fai Fear Street e moi destas. Claro. Entón, bueno, digamos que todo remata cunha escena final durísima, moi curiosa, non? Ela se ve a si mesma como un anxo, non? Camiñando por ali entre a xente e tal, coa túnica e tal. O plano muda levemente xusto ao final para que vexas que, bueno, prendeuse lume, non? Sí que encharcouse con acetona ou algo así e inmolouse. Pero claro, ela ve como está, como se estivese a trascender ao ceo, con luceciñas, con cousas así como moi bonitas e tal. E si hai un cambio de plano que quedas arrepiado e remata peli. É un pouco como bueno, salvando as diferencias, non? Como final do filme que o de Sitges, o de Censor. Sí. Realmente é un final así moi psicodélico e moi... Sí, que para ela é Happy Flower, dun modo, pero en realidade non é ese modo. Sí. Entón, nada, bueno, a mí me parece un
bastante bo film para debutar e tal, e, bueno, pues, a ver con que nos sorprende Rose Glass no futuro e tal. Sí, Censor tamén dirixida por unha muller, se non me equivoco, non? ¿Quién? Censor, na peli. Sí. Prano no sé qué, Prano no coño, Prano... Tiene nome de máis, sí. E galesa tamén. No. Bueno, é británica. Sí, claro, podería. Pero bueno, en principio o filme é británico e inglés, creo. Sí, porque é Londres. Además, Sí, porque está en Londres. Sí, eu prefiro 1000 veces máis esta, que non... Xa, é que a outra idea mola moito, pero, bueno, non remata de explotala ben. No, pero que se queda curta. En cambio, esta está ben. Es que non teño nada que decir mau, está moi curioso. Sí, eso tamén vemos como neso dá un pouco de lástima a rapaza, pero ela loita por intentar bueno, eso, ter xente achegada, non ser un incordio para xente, cando vemos que sí que, digamos que ela é incómoda por toda esa merda espiritual. Pasa que, claro, ela quere de xente nova. O sea, nova, non quero dicir de poucos anos. Quero dicir, xente que non estivera ou a coñecera no pasado. Que non coñecese o antigo... Claro, novas amistades, sí. Para montarse esta nova paranoia. Claro, la sería carne de secta. Se meten aí nunha secta e tal, estaría dentrísimo. Bueno, de feito, entra a saco na secta católica. Sí. Nada, bueno, para ser un filme que moi bíblico, digamos, e tal, pues, curiosamente non ten ningún pasaxe da Biblia, non? Que é moi habitual nestes filmes, así, pues, por algunha cita así bíblica e tal, non sai ningún. Aquí é el 24-19. O único que ten é imaginería religiosa, non ten un Cristo ali, ten aí grabados de William Blake, non sei cuánto, non? Sí, non sei. Non sei moi ben que comentar, porque a verdade está ben. Sí. Sí, eso, bueno, xa te digo, a saúde mental é importante. Se tivese axuda no momento do trauma despois, quizáis sería outra historia, pero é que está moi mal. A rapaza era moita lástima e vai por uns camiños moi chungos e ata acabar coa súa vida do peor modo posible. Entón, consenso aquí tamén. Sí, a min... Sí, a mí me parece un moi bo debut, guión e dirección, e a fotografía me mola moitísimo. O filme tampouco é que me voe a cabeza, non é ese rollo de wow, hiper obra maestra, tal. Pero me parece recomendación moi bo. Moi... O sea, para ser a primeira longa. Sí, joder. Bueno, pois alguna cosa máis comentar de tal? Vale, pois entón tocará falar de Danse ma peau. Bon, Danse ma peau, outra bizarrada francesa, neste caso algo máis antiga, porque nos temos que ir ao ano 2002. Este filme está dirixido por Marina de Van, o seu debute como realizadora. Anteriormente, ainda así, ten sido guionista e actriz. De feito, o papel principal de Danse ma peau é a propia Marina de Van, que ademais partilla protagonismo. A protagonista é ela, fundamentalmente. Aparece Laurent Lucas, que claro, agora que dicimos que ese francés non se pronuncia, pues, Laurent Lucas, que actor mega coñecido no terror, é o pai de Justine en Cru. Claro, é verdade, aparecen prácticamente todos os filmes de Fabrice Dulwelz, realizador belga, fundamentalmente de terror tamén. E bueno, de que vai Danse ma peau? Danse ma peau vai de unha muller chamada Esther, que parece... Vou facer unha sinopse breve, porque tamén entrar en detalle xa entraremos un pouco na conversa, non? Pero digamos que aparentemente ten unha vida máis ou menos ideal,
entendes que está nunha compañía internacional ou internacionalizada que opera no estranxeiro. Ela, pues ten moi boa formación, sobre todo no Oriente Medio e non sei que. Ten un namorado, sei, guapote e tal, o Logan Luca, este. A priori todo parece ir ben na vida de Esther. Até que vai unha festa na cual vai un pouco porque ten que confraternizar con por algún motivo de negocios ten que confraternizar co hóspede, co anfitrión da festa. E, escapando un pouco deste anfitrión que ten as mans un pouco longas e tal, pois vai por un patio oscuras e non sei que, ten un pequeno accidente, cae e tal, e fais un corte na perna. E non se dá conta de que ten un corte, dunha certa gravedade até pouco depois. É tratada por este corte e tal. En principio, como está vacinada co tétano, non sei que historias, pois non hai maior problema. Pero comeza a sentir unha certa atracción pola ferida e eso, comeza a desenvolver unha especie de parafilia con o seu propio corpo. O que eventualmente vai levar a problemas, pois tanto con a amiga, que é unha amiga, pero que é unha amiga coa que rivalizará por motivos laborais, co namorado, que sinte que se está, que percebe que algo non vai ben con ela. Claro, el cree que ela faise dano porque non é feliz con ele enfádase e tal. E entón comeza como a illarse progresivamente, non? O fundamental da mapé é unha historia de alienación nunha sociedade capitalista e ela... No, sí. Eu non lín nada porque non podía ler nada, é dicir, a peli é moi recrease moitísimo, non? Sí. O curioso deste filme é que, chega un momento que ela vai asumindo cada vez máis a cuestión de súa relación co propio corpo e tal, e está rodada de unha maneira moi perturbadora, moi tal. Está rodada como se fose un filme erótico, pero a respecto de prácticas bastante repulsivas co propio corpo, non? Coa propia pel da muller, non sei, a min foi algo que me... Por momentos ten aura como de telefilm, de algo como con pouco orzamento, como moi raro, así, moi cercano, como se en ese filtro cinematográfico que teñen agora as pelis. Claro, sí que vemos moita dor en primeiros planos da cara dela, en moitas cousas moi desagradables estexan ou non no plano, estás vendo cousas non hai, se te quedas ben, é un filme que dá moita grima, é moi hai momentos de pero non é totalmente explícito, Claro, porque moitas veces coa comida. Igual é peor o son, non? Que está aí hurgando. Moitas veces nun plato como separando o polo da carne, é dicir, o oso do polo da carne, e estás a imaginar que ela está pensando na súa perna. Claro, ela se está excitando con esa movida. Ou falle un burato ás medias e xa ves como que ti sentes realmente que esas medias é a súa pele o que quere facer, arrincar esas medias. Son moitas cousas moi... Iso é fantástico, non é unha maravilla como está explicado. Por suposto, pero claro que é un mal rollo constante, é dicir, pasei bastante mal. Sí, a mí me dá un pouco mareo unha das escenas esta última vez que vin, e iso que xa vira antes, de feito trouxena porque xa vira, fora un filme que me impactara moitísimo no momento, e non sei, a mí o que me sorprendeu é eso, que realmente se tú sustitúes o propio corpo dela por un amante, ese filme está rodado como se fose un filme erótico,
intimasi, sí, é un rollo de que, bueno, pues, ela está alienada no seu cotidiano e refuxiese nunha práctica sexual que neste caso é unha práctica toda destructiva da oficina e vai a outro andar está ali soa e tal, logo na parte de atrás dun restaurante, non? Finalmente vai a un hotel. Esa secuencia toda, de inicio a fin, é super incómoda e super ben tal, porque ademais chega un momento en que a disociación que ten con o seu propio corpo é visual. Sí, o do brazo está curioso. Sí, claro, faise unhas feridas terribles porque ela arrinca a súa propia pel para masticala e comela e claro, como non quere que o marido pois se enfade, pois tamén finxe un accidente de carro para, en plan, no, mira as feridas. Eso é moi interesante. Está ben. Pero eu, a ver, sí, o momento do restaurante está genial a onde chega a movida, non? Mais o guión, non? A conversa que teñen é como moi... O guión... Un pouco trapalleiro por momentos, non? O guión... moi forzado, de, bueno, temos que falar disto, e papapi, non sei, non me interesa. É que de menos é eso, porque en realidad digamos a narración... Pero non é moi sutil. O que están falando eles... fundamentalmente é, bueno, unha tontería, unha cea de empresa, están os clientes e eles, non? Que cidade mola máis? Sí, tal, non sei que, non sei cuántos son as típicas chorradas de empresa e tal, non? Hai un subtexto, unha primeira capa de subtexto, que ela non se está comportando, non? O sea, ela non está na cea de empresa, de feito, depois é reprendida polo xefe e tal, non? Non se maza e a viño, ben. Eso, está bebendo máis viño do que debe beber, o sea, non está seguindo, digamos, as pautas de comportamento, non? De etiqueta, digamos, neste tipo de situacións, e por outro lado está a outra capa que é o que pasa pola cabeza dela, ela se quere mutilar, sabes? Si, a mí é que desa escena parece moi incómodo todo. É dicir, tanto cando escoitaba esa conversa me incomodaba porque non me interesaba nin me gustaba. A ninguén lle interesa esa conversa. A ela tampouco. E o que reflexaba ela, que estaba a pensar, tamén incomodábame moitísimo. Bueno, eso do brazo, o das comidas no plato, como non sei, hai un momento que mira para o bolso, bueno, un dos xefes, dos outros, mira para o bolso, ela tamén mira, non sei exactamente por qué, pero tamén incomodoume moitísimo. Non sei por qué, pero é todo moi turbio. Bueno, eu creo que aí digamos o grande de toda esa parte é o que acontece en diversos planos, ¿no? Ao mesmo tempo, sí. ¿no? Sí, claro. A conversa, claro, non ten. A conversa son idiotas falando. Pero me pasa con máis escenas, por exemplo, conversas da parella en sí, non? Sobre mudarse, conversas coa amiga, conversas no traballo, todo como moi, bueno, pois hai que falar disto, vamos a quitarnos esta parte de guión de enriba para chegar ao asunto en sí. Non me parece que este xa super elegantemente feito, non? Aquí discrepo porque eu creo que efectivamente todas as conversas... Me parece recheo incluso por momentos. Eu non creo que sexa recheo, creo que ten unha función aí, non? E creo que ao final o que te está falando é que todas as relacións que ten esta muller son absolutamente superficiais, tanto bueno, pues coa parella, como no traballo, evidentemente, como a suposta amiga, sabes? Que amiga é amiga até que ela ascende. Mira, eso me parecía moi interesante. Penso que o deixan un pouquiño de lado, non? Pero me mola a relación que ten coa amiga, non? Que primeiro está con ela a saco e logo chegan os ciúmes e tal.
E logo xa non hai un punto de encontro entre elas, non? Cando unha está por a relación, a outra lle dá por saco e viceversa, non? Si, o momento da piscina é rarísimo. Sí, porque en que momento ti estás a bañarte cos colegas e pillas a alguén e intentas quitarlle a roupa. Joder, se non é de unha festa resiste, alcohólica, non? Claro, sí. Aí berrando e deste, hostia. Resístese berrando porque ten un pedazo de cicatriz na pena que flipas. Claro. Pero digo que a situación... Si no, como rimos todos... Parece, a ninguén se chama atención, máis que bueno, a deixan tirada no chan, que está encharcado. No, pero que a deixan porque, o sea, aí o compañeiro de traballo, o que ve é sangue. Digo, claro. Cuidado que estamos facendo dano. Pero viste, hostia, acaba tirada no chan, mollada porque hai auga no chan. Sí, é como, bueno, perdona e tal, aí quedas chea de merda. Chillando, aterrorizada. Claro. Vamos a ver, non sei. E claro que o fodido é a outra non axuda. Porque en plan, cabrona, tú colleste o posto que eu quería de traballo. Por os filmes, claro. Sí, non, é outra excusa, non, de, paraliceime polo medo e tal, que como, non me fodas. Eso está ben, o sea, está ben a reacción para, quero dicir, da amiga, non? A escena en sí tamén é rarísima. Sí, porque non ven a cuando non pode ser, non están aí nunha festa super tola. Si me mola que o mozo tamén anda sospeitando, non? De que está, sigue aí fodéndose o corpo e tal. De feito, hai un momento que lle colla man de esto que nada, é rotulador, non? E tal. Como que dá un paso atrás, non? Pero logo é evidente, non? Entón ela pues, faise dano e tal. Me parece moi guai o do accidente, non finxir o accidente e tal. Sí, que ademais, pero eso, o que comentabas tú dos diálogos e tal, é evidente que cando ela ten o accidente, que vai o mozo ali e tal, joder, tal, non sei que, e entón ela ya está explicando, non sei que claro, que le veía este en coche, non sei cuál, e tú estás que se delata, que te pero e tú estás vendo como non se está tragando nada de eso. Joder, porque se estivera igual máis caradiña e non explicara tanto, non? Sí, estaba como un pouco alegre, como que non sei, que cousas me pasaron. Co guión teño así algún que outro problema. Quer decir, como excusa para chegar a según que momentos, non? Todo o que hai para chegar hasta aí. Logo, a interpretación, bueno, está bastante ben. De feito, bueno, nivel de exposición, non? Para ser a directora e guionista tamén do filme. Penso que sí, digo agora. É dicir, beso por parte de Marina de Van un compromiso absoluto coa súa obra, non? Mas pégalle bastante tamén o que é o papel, porque ela ten unha cara extraña, ten un rostro moi peculiar. Como de mala. O de louca, non? Sí. Sí, excelente de contacto, de cores, non? Sí, eso, ten un rostro como extraño que cando parece que está alegre, parece que hai un punto de dor. Hai unha languidez. Sí, ten un punto de dor ou así, non? E entón creo que lle cuadra bastante ben o rollo. Creo que en xeral os actores non están mal. O Loren Lucá tamén, de mozo preocupado. Bueno, pues, sí, a min cambia un pouco malo, pero quizáis tamén é polo seu aspecto, pola súa cara, non sei, o mozo. Hostia, pero a frenoloxía está a triunfar aquí. As tellas moi xuntas, pues nada, non? Bueno, eso que ele é moi sobreprotector igual tamén, non? Controlador se te paras, non? Aínda que a situación igual merece certa preocupación. Eu creo que é un pouco de control, pero penso que está máis preocupado do seu posto na relación, do seu lugar na relación, casi máis que do que a ela lle está pasando. Sí, do perigo que supón ela para a propia, non? Aunque son eu o problema. Claro, el está aí. Sí, ela, aquí falando desa felicidade que ás veces ten un pouco turbia, como Willem Dafoe, que como cando ríe un pouco turbio tema. Sí, pues non sei, a mí eu trouxen este filme en serio, porque a mí me encanta. Me encanta por eso, porque me pareceu moi, o sea, deixoume super descolocado a primeira vez que a vi, e esta segunda vez que xa sabía un pouco como se ia desenvolver o enredo e tal. Só confirmei, vamos,
me parece que todo ten unha explicación, incluso, bueno, esas partes que dis tú que parecen un pouco máis de recheo e tal, creo que están postas aí un pouco para ver que ela non ten que as relacións que ela ten son relacións inauténticas. Pero, claro, a ver, eu eso, teño certo problema con parte do guión, a imaxe do filme, como dicía Miguel, un pouco de telefilm. Pero bueno, eso tamén 2002, non sei, como o orzamento de un filme tamén de debut. Sí. A entrega dela de Marina de Van é absoluta, non? O sea, eso é sobresaínte, sí. E logo hai un momento que está moi guai, non? Que van ver unha casa e tal para mudarse a ela e tal. Ela ten na carteira así anaquiños dela mesma, non? Así como para picoteo e tal. O snack. Snacks de pel. Hostia, dalle un baixón, non? Porque consciente de que, bueno, está vivindo unha vida na que busca certa felicidade, pero realmente é unha adicta. Pero realmente o baixón, eu aí o que entendín non é que ela sexa consciente, verdad? Consciente, se está facendo, se está destruindo, non? Sino é que eu creo que a pega máis como que se degrada, vale? Porque ao final é un material orgánico e porque depois por eso quere logo conservar, claro, quere conservar a pel, curtir como a facer pel, para que eso sobreviva, ¿no? Ese farmacéutico Deixa totalmente que non sospeita nada, como si muller para conservar, joder, que increíble. Bueno, non se fai ninguna pregunta, non se queda extrañado, o ¿no? tipo de unha romántica, ¿no? O tipo que debe pensar que tivo un hostiazo no carro con cualquier rollo, o que tivo unha operación que a tipa está desfeita tamén. Claro que non sei, un pouco robótico. Pero por qué? Por que lle pasa isto? Porque claro, eu ao principio pensaba que ia ser algo medio sobrenatural. No, claro, en absoluto, ¿no? Claro, non, pero precisamente porque ela como que non notou que tiña ese corte tan grave. Bueno, eso por veces pode pasar, O sea, quer decir, eu tamén alguna vez me teño feito unha ferida, non sei que, e non me contata máis tarde. Non me dá que topo o puñal. Non me dá para, que sei, para ter unha relación erótica con a miña feridas, pero quer decir que isto de non sentir un golpe ou non sentir un tal Home, quizáis polas cervexas algunha vez, pero no, pero mira, por exemplo, eu sei isto xa off the record e tal, bueno, off the record nada que estamos grabando, pero bueno, eu sei de un que levou un pinchazo na perna, ¿no? E non se enterou. Un pinchazo na perna en plan que o apuñalaron, vamos. Se apuñalaron. E non se enterou, o sea, non se enterou ata que a xente lle dixo, tío, que te acaban de... Sí, pero tes unha cousa aí. Sí, te acaban de meter unha facada aí na perna que flipas. E o tipo, o tipo que o único que sentiu foi como se picase un... Eu xa escoitei que así rollo puñaladas e tal, ti sintes o golpe igual, pero non sintes que está entrando o coitelo, non? Pues igual, está igual. De todas maneiras é eso, como que eu creo que tamén aquí isto funciona un pouco como alegoría, como metáfora, ¿no? O sea, era o que ten un extrañamento do corpo, o sea, sinto o propio corpo como algo extraño, vale? E creo que eso é un pouco do que vai todo o filme. De que ela está vivindo unha vida alienada, o sea, alleada, como se fose algo alleo, ¿sabes? E creo que ese é o verdadeiro tema do filme, non que te fagas feridas, se te comas a pel e tal, pero bueno, eu creo que aí tamén está un pouco o mérito do filme, ¿no? Que sendo unha cousa orientada ao terror corporal e tal, ao final o elemento do terror e tal é eso, é unha metáfora de outra cousa. Bueno, esa crise que tes, ese vacío existencial, ¿no? De estar nunha empresa onde es unha persoa, unha peza máis, unha relación que, bueno, que debe saber, esta xente ten pinta de levar anos xuntos, ou van vivir xuntos a tal, que non estás, bueno, moi tal, unhas amizades un pouco superficiais, ¿no? E creo que hai esa cuestión que hai de fondo da mesma pena. Que opinades do plano este da partido en dous? Es un original. Por la tua cara vexo que non é un pouco raro, non? É dicir, a onde quere chegar? Eu creo que aí o que te quere dar é como varios detalles ao mesmo tempo
e non mostrarte, digamos, a carnificina que ela está facendo consigo mesma, vale? Entón é todo como un exercicio de suxestión. Pero que hai momentos que están enfocando o mesmo nos dous planos, solo que con pequenas variacións. Non sei, non me pareceu moi estrano e que non sei. Ao mesmo tempo non me dicía nada, era como, bueno, pois outra técnica máis, pero era necesario. Aporta algo importante. Eu creo que sí. Eu creo que eso fai como unha especie de erotismo softcore. O sea, cando ela está consigo mesma, ¿no? No cual é como cando, non sei, cando hai dúas persoas nunha cena erótica, nun filme, ¿no? Que fan un plano solto de dúas mans entrelazándose entre os lenzos, sí, non sei que, vale, e tal. Aquí pues, salpicaduras de claro, sangue, lavando coitelo. Aí marei, creo. Cando estaba lavando coitelo, aí e tal. Xoga como con ese tipo de planos soltos para darte unha pictura así, digamos, un retrato xeral, ¿no? Algo máis estructural, estético deste plano cortado en dous, como corta. Non sei, me parece, no sei. Vale, sí, interesante, pero sí, eu tamén. Igual un plano normal de pues de eso, do que diste Ángelos en esta sin ese corte. Sen o corte igual daba o mesmo resultado. Se eso que quere. Claro, quizá ese corte, ese plano cortado, de algún modo é que tamén pode ser entendido como esa propia asociación que ten ela, ¿no? Sí, claro, tamén pensei que podría ser algo así, pero a elección dos planos en sí moi extraña, non sei. Bueno, e logo, bueno, como detalle tamén dicir que neste momento que se está pegando así os cortes e se está chuchando sangue, non? E tal, e metendo aí a boca na perna, non? Ou no brazo, xa non me lembro, que está aí co coitelo. Hai en plano unha Coca-Cola Light. Sí, e diste e estás comendo teu corpo, a Coca-Cola pero Light a Coca-Cola é light, sabes? Como, hostia. É por saúde, sí. Eu tomei máis como porque eso é algo tamén que se, non sei, como que se o cortas tamén pode cortar, é dicir, que unha lata aberta tamén é como algo metálico, no, que pode cortar. Non, eu digo como, por o tema de que se sale aí. Sí. E bueno, logo comentar que a música, xa cando comezou o filme, resultoume así familiar. E bueno, quedei encantado, non? E me parece máis super interesante porque é de Esbjørn Svensson, que é un pianista que bueno, que tiña un grupo de jazz, Esbjørn Svensson Trio, así sueco, que eu son adorador dese grupo. O grupo xa non sigue en activo porque o tipo morreu en 2008 nun accidente de buceo, pero claro, cando ven o nome aí nos créditos foi como, bueno, isto a música vai ser maravillosa. Entón, bueno, que non coñeza, de verdade, grupazo, discazos, entre eles Viaticum, Leucocite, maravilla. Bien. Bueno, pues hai que decir que Marina de Van, este non foi o primeiro filme que vin de Marina de Van. O primeiro filme que vin foi o segundo, a segunda longa que ten, que é un filme que se chama Ne te retourne pas, ou algo así, internacionalmente coñecido como Don't Look Back, ¿vale? E que, bueno, me parece un filme curioso, gustoume menos que este, digamos que a protagonista é Mónica Bellucci e Sophie Marceau, e digo a protagonista porque fai o mesmo papel, as dúas, e que tamén é un pouco, bueno, pues ten un elemento tamén disociativo, tamén mental, porque temos que, bueno, Sophie Marceau tamén, bueno, é bastante parecido nese sentido. Sophie Marceau é unha señora que está nunha familia burguesa, ou pequeno burguesa, clase media e tal, ¿no? E comeza a desenvolver unha especie de autoestrañamento do corpo, ¿no? De tal modo que se comeza a convertir en Mónica Bellucci, ¿no? Vale, o sea, pouco a pouco se va convertindo en Mónica Bellucci.
Pouco a pouco. Sí, comeza polos ollos, tal. Hostia. E eso é como para simbolizar de que ela non se recoñece no espello, non se recoñece tal. E creo que a familia tamén comeza a mudar, como que non recoñece a familia e tal. E, bueno, está ben, pero a min, digamos, a sinxeleza, o artesanato, a mopé e tal, pareceme máis interesante, vamos, pareceme máis... está mellor, vamos. E nada, Bueno, ese final, perdón, que ela, é dicir, non fica morta, non? É dicir, simplemente a vemos... Ela vai ficarse en traballos, en mozos, en amizades e con ela propia comerse así, bueno, a historia. Sí, bueno, entendín eso, que é dicir, chegou a tal ponto en que non vai sair de aí. Claro que ves, sí que nun momento pensei que quizás a palmara por las feridas, pero non? Ele en principio está... A súa mirada lánguida. Sí. Sí, en verdad, como, a ver como volvo a... Yeah. Sí, interpretei así. Sí. ¿no? O sea que, bueno, igual palma... Da igual, o filme acaba aí. Sí, sí. Pero que tengan que entender que non vai volver a... O sea, está tan... enterrada, digamos. É unha yonki da pel. Que movida, Bueno, pues se falamos, foron os primeiros filmes deste mes especial de Woman in Horror Month, de Mes da Muller no Terror. E nada, facemos a última pausa comercial e volvemos en breve. Benvidos a Procrastination. Entrevistas. Cultura. Curiosidades. Series. Cultura. Cine. Ciencia. Cultura. Teatro. Procrastinar. Non ocupa lugar. Bom, depois desta pausa comercial deste 10º capítulo da terceira temporada de Mal de Ollo, nada, queda saber un pouco en que posición quedaron os filmes que vimos hoxe. Os tres son recomendación, hai consenso. Titán ficou no posto 29 dos 76 filmes que vimos. Posto 29, 31 Simon ali ao lado. E no posto 50, injustamente, está Dance Mapo, ¿no? En cada caso, estes filmes, eso. Está aí na zona dos me cago en Satanás. Casi. Bueno, a verdade é que 50 realmente... que eu creo que na lista que temos, ¿no? Hai a partir do, que sei, do 60 e... do 60, do 61, a cousa comeza a caer como seria, ¿vale? Pero até aí son todos filmes, bueno, bastante aceptables, é dicir. O sea, que dice que non hai... non trouxemos grandes lixos, temos que facer máis especiais. Bueno, eu pago por 3. Os portes de vida, bueno, Pois sí. Bueno, na próxima semana seguiremos con... Bueno, non vamos facer o bloco de recomendacións mes e prevencións, porque cando temos especiais nos que falamos de varios filmes, xa estamos facendo un pouco eso. Claro. Entón, bueno, aparte levamos xa máis dunha hora e media e tal aquí de programa, entón xa é para ir cortando. En cada caso seguiremos con na próxima semana cando podamos gravar co Mes da Muller no Terror, no cual o formato será o mesmo, o sea, cada un traerá un filme diferente dirixido por unha muller e vamos preparando un especial que vai cobrando forma pouco a pouco, a ver ao final se queda así chulo e tal e... Seguro. E nada, bueno, por a nosa parte xa estaría. Simplemente recordar que estamos en Instagram, en Facebook, en Twitter, en Letterboxd, en iVoox, en podgalego.agora.gal, en valdeollo.agora.gal e que, bueno, en prácticamente todos esos sitios, creo que en todos, podes facer comentarios e
que nos estamos encantados de recebelos. Así que nada, un abrazo grande para todos e todas e ata a próxima. Veña, ata a próxima. Vémonos. Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.